Señoras e señores, son as 6:27 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto. @Voltas co Prato. Aí temos penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. Que, por certo, tedes Spotify? Pois aí temos a nosa lista de música espectacular do A Voltas co Prato. Xa sabedes que, por suposto, capitaneado polo grandísimo Kim Barreiros, que ten que estar na nosa lista, é así. Receitas maravillosas que temos no A Voltas co Prato, receitas que fan dúas persoas aínda máis maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Ai. Sabes que, Xulio? Non. Hoxe, Non sei se quero saber, Hoxe vamos a intentar entender a Begoña todos. E todas, vale? Por qué? Vamos a intentar... Bueno, porque hoxe tuvo un despertar así un pouco complicado. Elo. Levantouse co pé esquerdo. Elo. Salín onte. Xo dixo ela, non dixen eu. Xo dixo ela. Salín un rato aí nunha cena. Bueno. Sí. Si, non... Ben, todo ben. Un cachiño. Si, un trozo da noite e ya estou ben. Estou unha maravilla. Estás de maravilla, estás contenta, non? Estou moi contenta. Sí. Sí, pasámolo moi ben. Onte máis, non? Sí. Bueno, como estades, Begoña? Ben? Todo ben. Todo ben, non? Sí. Vale. E Xulio Mato? Eu moi ben, eu dormín toda a noite. Como un campeón. Bueno, pois... Así, que ermamos xuntiñas, así. Sí, como rezando, non toda a noite. Bueno, pois imos ver que cociñamos hoxe, a ver que nos trae... Pepa, de Trazo. Son Pepa de Trazo e vou vos contar como fago eu uns macarróns. E cozo os macarróns, despois cozo uns chorizos, cando está todo cocido, mezclo todo, despois fago unha salsa de tomate, e fago eu na casa tamén. Poño moita cebola na sartén, despois ali poño tomates maduriños, un pouquico de sal, un pouquiño de azúcar, e despois deixo cocer ben, cando está xa ben cocido, paso polo pasapuré, boto os macarróns e meto no forno un pouco. A miña familia gostalle moito así, Agora vos a ver se me podedes facer recetas de outra maneira. Pois saúdo a unhas amigas e máis a miña filla que teño aquí na calle Rúa de Mediodía. Un beso e xa está. E un saúdo a Pepa de Trazo, un aplauso para ela. Moi ben, moi ben. Dicía Pepa, macarróns que ricos son, non? Que ricos están os macarróns, ademais, gustame moito o macarrón porque, ou a pasta en xeral, porque é moi de aproveitamento. Sí. Ás veces podes aproveitar sobre a chao, pues toma, bota yo uns macarróns. Sí. E xa está. Pero bueno, está riquísima a pasta. o Que che fai unha estirar comida. tamén. Fai unha comida rapidamente. Mira, di, para estirar unha comida. Claro. Se é unha comida Con o pequena, colegio de nenos, as lentejas, seramos moitos, un kilo de macarrós e chegaba para todo. Ostras, eso sí que é innovación. Nunca vi macarrón nas lentejas, pero sí, está E bueno. arroz tamén. Arroz, sí, arroz. Atención ao asunto, lentellas con macarróns. Iso é un, vamos, iso ben para o Voltas. Probado na casa porque está buenísimo. Sí, eu non digo que non, Xulio Mato, que vas facer? Pois, xa que non teño lentejas, vou facer un... Mira, vou facer un guisito. Ajá. Un guisito de costela de porco. Ui, eso é moi habitual, Super rico. E despois, vou nos facer así caldosillos, vou botar uns macarrós que como son moi grandes, que os teño aí, como son moi grandes, le llevan moito cocer, teño xa cocidos. Vale. Entón voulle dar os últimos 2 minutiños con esa salsiña toda para que se O chope. sea, que xa ves facendo trampas de inicio. No, veño co traballo feito, adiantado. Entón, o teu vai ser costela de porco, guisito, entendo, non? un guisito de costela de Guiso de porco. costela de porco con macarróns e Begoña Inventos Vázquez. Non hai invento ningún. É unhos macarróns feitos de pasta fresca. Vale facer ti. Vou facer os macarróns ca pasta fresca. Vale. Que é moi fácil cun pau. Vou usar un pau normal porque tiña un garabullo e díxome a directora: non podes usar un garabullo. E dixen, bueno, pois uso un pau. Pero querida directora, como non lle deixes usar un jarabullo para facer a pasta? Porque é No, teño que tóxico. usar un pau, porque É dixen, tóxico. non podes usar un garabullo. É tóxico. Entón dixen, bueno, verdad, pois uso un pau. non se É pode. tóxico. Non se Home. pode. Que vai ser tóxico? Bueno, home, depende onde ven o pau. Tóxico O pau tiña unha pinta de higiénico. O pau era de bidueiro. O sea, que a directora non che dixo usar o pau porque tiña mala pinta. E No, vamos non facer de tiña outra mala pinta, maneira. estaba de maravilla o pau. Ten aí agachado. Sí, vamos facer cun pau normal. Ten aí agachado. Vale. Seguro que ten aí agachado, Begoña, porque así. Bueno, señoras, señores, cociñamos... Que faz? Marcho para aí. Espera, espera. Señoras, señores, cociñamos pasta, macarrón, no Voltas co Prato, marchamos con Xulio Mato. Agora sí, Begoña. Moi ben, Begoña, moi ben. Bueno, vamos a ver, cañete. Julius, Vou conta. empezar por algo jamás visto en televisión. Algo. Jamás visto en este programa, ou polo menos jamás visto por ti, fijo. No, por min Vale. seguro. Mira, aquí teño unha solución
de 2 tercios de auga e 1 tercio de vinagre. Dixe unha solución, Unha solución, chamase Dixe unha solución. solución. 2 tercios, hai 300 gramos de auga e 150 de vinagre blanco. Que máis lle daba dicir, mesturei auga con vinagre. Pero No, é el unha tuvo que dicir solución. solución. É unha solución. Vale. Vale. E aquí teño 2 huevos. Sí. No, teño 4, pero vamos a utilizar 2, vale? Vámonos meter nesta solución, vale? A ver, Entón vais a atención. provocar unha reacción química aí dentro que vai facer que a clara encapsule a yema. Bueno. Vale. Espera. Vámonos a deixar, veñémolo aquí. Estás facendo avanzar demasiado a miña No, comprensión. Mira, eso está. culinaria. Auga, 2 tercios de auga, 1 tercio de vinagre e 2 ovos, que como ves non se esparrama a clara, e o que vai facer é envolver Gracias a ao xema. vinagre. Gracias ao vinagre e a auga. Entón vaise encapsular, vai quedar como unha cápsula, a yema dentro da cápsula, e vamos facer uns ovos poché para acompañar os meus macarróns. Pero ten que botar aí uns 15-20 minutos, entón deixámolos aí. Vale? É lo seu, veis. Se queres que te explico outra vez? No, explico outra está, vez. entendido está. Vale. Entendido Entón está. agora vou facer un refritiño. Moi Este ben. xa está moi visto, se queres ir con Begoña, te seguro que ten algo que che vai enseñar con Pau. Eu vou facer un refritiño de cebola. Vouche dar E a despois tinta, vou ir Julio, co cortando Pau. a costela. Entón, que me queres tirar para lá. Eu, como queres, a mí non me estorbas, eh? Vale, pois marchamos Tampouco me axudas. Marchamos con Begoña Vázquez, porque isto é sempre así, o de todos os días neste programa, botarme dun lado para outro, dun lado para outro. A ver, Pique. Estou estirando a masa, xa a teño feita. Acordaste das cantidades da masa? Ui, Se non a sabes, fixena 40 veces por lo menos. xo sei, A ver, pero non me acordo. medio kilo por 3 Ovos. Moi ben. Medio kilo por 3 Guau, ovos. Estou super orgullosa de ti. Si estás. Mándame un WhatsApp para acordarme despois. Non nos dixen, a xente da casa que nos chame, 664-483-419. O teléfono da Voltas co Prato, queremos falar con vos por de macarróns ou do que queiran, Do que queiran. Se a xente nos quere Sempre. decir outra cousa ou ten unha receita mellor que a de hoxe, bueno, mellor non, pero igual de boa. Bueno, xa verás que rica está esta. Igual de boa. 664-483-419. Recordade que repartimos cartiños. 50 euros dunha vez e 50 doutra. No Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Aí tedes para para a pasta, perdón, medio kilo de fariña, 3 ovos e un chisquiño de sal. De sal, xa está, perfecta. E mira, hai que estirala ben, ves? Ben estiradiña. Moi estirada, Sí. Bueno, está bastante. Entonces, ahora o que vamos a facer é, se temos un cortapastas, por millor, pero como non o temos, o que vamos a facer, porque vamos a deixar bonitos, vale? Como non o temos, Begoña, escaralla a mesa. No, non escarallo a mesa, que isto non lle pasa nada. Hai que ter unha encimera ou algo bo, porque senón Ou encima dunha tabla ou así, pero nunha madeira non lle pasa nada. ela ten a táboa aquí ao lado, isto é unha táboa, o que ten Pero aquí, como ten que facer aí. como vou estirar aí, Ten home? que facer aí. Meto o meu como presentas? No, Pois bueno, sí, claro que te Non metes. te metas como estiro. Meteste todas as horas comigo. Mira, vamos a Entón. deixar... Ben, sabes que os macarros, unha das cousas que teñen é que son Redondiños. redondiños. A ver, o invento do pau. O invento Aí está do pau, invento non, do isto está pau. máis que inventado. Entón, o que facemos? Facer así, darlle así unha formiña, e agora, das un macarrón. Déxeme ver. Toma. Ah, que os carallos, espera. Sí, as túas manoplas non son moi boas. Espera, é para que vexa a xente da casa. Onde está? Aí. Mira. Viches que sinxelo? Viches que macarrón? Máis chulo. E isto entendo que se coce normal, non? Cócese un minuto e medio, é pasta fresca. Vale. Vamos a poñer xa a ferver. Deixo aí. Dámelle ao 9. Veña. Hai nunca apretar, Para ben? que a tiña, que xe lle dou eu, tío teu. De verdade, Este quere coller os mandos da Sí. cociña, pero... Oh, no. Madre mía, como acabaría esa cociña? Ardida. Ardida. Mira, metemos pa dentro e apretamos, vale? Que non nos dé medo. Vale. Porque é unha pasta que queda duriña e o que lle facemos é así. Sí, quedouche genial, Bueno, non quedou tan ben, pero xa está. Ves? Que Vai, ruín eres, que vas facer cañotas. ti? A ver, pode Ahora- intentalo. Deixa No. que faga un el. Bueno, Sabrás No, que non o risa. deixo. Veña, fai este. Ves? Sí, home, sí, déxeme Veña. facer un, a ver. Vamos a ver. E ahora di tío Non del teñes medo teléfono de apretarlle, afectados. cañotas. O teléfono de afectados. Bueno. Os macarróns de cañotas. Bueno, Begoña, a ver onde está o teu. Dalle. Onde está o Esta teu? velocidade facemos 1 kilo de macarróns dentro dun ano. Pero vamos a ver, mira. Quedouche ben, Isto quedouche ben. tense que ver a diferencia. Para a xente de Galicia, por favor, queremos ver a diferencia. Mirade, pai. Este é o de Begoña, este é o meu. Saca o do pau. Bueno, xa, eso despois. Non me digas que fixo ben. Sí, Quedou bueno, a ver, precioso. bastante ben. Quedou precioso. Imos con Xulio Mato, que creo que te quere contar algunha cousiña que outra. Mis macarrones Oh. sedosos son Míralo. que hago, señor. Vamos a facer unhas palmas de Xulio, que hoxe está animado. Estou contento porque como dormín... Aí está.
Bueno, mira, está, ves, a cebola a tope e Estás dorando, contento vale? porque dormiches hoxe. Eu dormín ben, mira. E agora un poquinho de caldo, vale? Que nos axude para que non se nos queime, vale? Vamos a ir Vale. botando aos poucos, que nos axuda. Sí, sí, sí. Ese vapor axuda a que se coza, Que guai. para que non se nos agarre, vale? Baixamos un pouquiño e deixamos que siga pochando aí, pero mira como desglasou todo e que colorciño ten xa. Desglasa. Desglasa, Creo que temos que chamar a convidada, Xulio, porque Veña. xa moito máis aquí non se... Non hai. Non hai que contar, non, moito máis. Así que veña, por favor, a nosa queridísima Pepa de Trazo, un aplauso para ela. Por aquí, Pepa, por aquí. Hola. Hola, como estás? Estás ben? Sí, sí, estou moi ben. Pepa, antes de empezar o programa, estuve falando con ela e díxome... No, é así de ruín, é así de son ruín. así de ruín. Así todo o tempo. Díxome, non me fales moito que estou nerviosa. Ou non? Olles... Pero, cara, non dejas Ah, vale, eso. perdón, Pepa, ahora xo contei. Ahora xa dixeches. Ahora xo contei. Ai, por Vesti, favor. vamos ver o de Xulio, anda, arrímate, Xulio. Vamos ver o de Xulio, a ver como vai. Hola, Pepa. ver, Eu hola, non me dei conta de avisarte que era ruín, ó. Pero bueno. Contalle a benvida. Pepa, veña. Mira, teño aquí, vou facer un guisiño de costilla de porco, vale? Que despois vou botar uns macarrós. Sí. E aquí teño a ceboliña xa, mira, que xa está doradita. Sí. E por este outro lado teño Que ben unha ole. costela, gracias. Verdad, Teño come unha ben. costela que fixen un machucadiño Sí. con allo e persil. decir- E un poquinho de aceite de porco, sí. Sí. Entón, isto, o ideal sería deixalo un par de horas que collado, pero como non hai tempo Claro. tal, pois botámoslo aí. Claro. Vamos a botar aí. Que ben, que boa pinta E que ten. siga A verdade que sí, moita ¿eh? gracia. Sí, sí, que E ten. ahora vamos a deixar que dore un pouquiño e facemos como un guiso normal. Vamos a botar un poquinho de coñao, un pouquiño de caldo e vamos a deixar que se faga chup chup, como os guisos Sí, de... sí, que está moi Como rica. da costilla de porco, que media oriña está lista. Sí, ó, Claro. No, pero está moi rico, a recende, é verdad. Recende, Pode subir, Si queres, Pepa. Que rico. Sí, a recende Mira, moi ben. A podemos verdade é que aromatizar recende como moi que ben, irá moi ben. ben. Sí, que rico. Como vai a ir con macarrós? Pois eu, por exemplo, podemos botar un poquinho de orego, vale? Sí, tamén lle boto. Sí ou non? O sea, Sí, podemos... sí. sí, verdad? Sí, sí. E aquí teño un poquinho E de azafrán? Tamén. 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 Pois vas a estar como na casa. A receta que fixen agora non quere ver na casa boto ya. A casa botas. Sí, sí. E poño aquí unha folliña de Claro, foi orego. así un Foi pouco para... distinto. distinto. Foi E distinto. teño aquí tamén unha folliña de orego, vale? Tamén lle boto eu, Tamén lle botas. Sí. Vale, está facendo os teus. receita de Pepa, Xulio. Estou facendo os teus. Pero eu non sabía, Pois sí. Nós non nos coñecíamos. Tamén é certo, non nos conocemos. Mira, Xa, sí, E agora vou rascar un poquinho a zanahoria, botei unha zanahoria en rodajas Sí, e deixo tamén que lle se dore boto eu, todo. Tamén lle botas ti. Mira, vámonos para Xunta Begoña, Pepa, vente. Vente, porque está claro que faz xusto... Hola, Pepa, que tal? Benvida. A ver, contalle, ben. Mira, eu vou facer algo distinto. O que fixen foi a pasta. Sí. Vale. Entonces, uso este pau para darlle o burato de dentro. Sí. Que é moi sinxelo. Claro. Tens que por ahora facela. Sí. Medio kilo de fariña e 3 huevos, listo, e un poquinho de sal. E xa está. E xa está. E E amasar ben, deixala reposar 15 minutiños. Moi ben. Estírala cun Sí, un rodillo. Con rodillo. E por darlle así cun pau. Mira que bien. Listo. Ai, Aí va. Aí vai. Salváchelo. Aí vai, salváchelo. Salváchelo, moi ben, Pepa. Mira, Moi e ben. aquí teño unha salsa que vou A facer ver. un pesto de tomate seco. Arrímate diante, Pepa. Entón teño, non sei se te gustan as almendras. Sí. Pois vamos facer unha pasta moitísimo. con unha salsiña de Ui, almendras. que ben. Sí, está todo rico. Un pouquiño de allo, un pouquiño de aceite, e agora temos aquí estes tomates secos. Sí. A mí encántame. déixame. A mí encántame, están A ver, riquísimos. Sí. Ben, Eso sei como E vai. agora, ben. botámoslo Olen aí todo. Olen ben, Deixámoslo olen aí. ben, sí. Vámoslo deixar cociñar e vamos rematar despois a salsilla con un pouquiño de parmesano. De parmesano. Porque iso vai ser a salsa da tua pasta fresca. Exacto. Despois vamos a saltear un pouquiño os macarrós. Ten Vamos a boa saltear pinta tamén, un pouquiño da A ver salsiña. que facemos, Que ten seguro. boa pinta tamén, Gracias. Begoña, sí. Moitas gracias. Ponte aquí no... É verdad. Ponte aquí no medio, Pepa, ponte aquí no medio. Ai, no, aquí ao meu lado. Aí aquí ao teu lado. Agora tenche que preguntar... Bueno, agora se vai falar. Cal das dúas receitas, Pepa, crees ti É que que che... de momento non sei, porque ten as dúas sin cocer. Xa, Cando as vexa cocidas, cando as probes. eso, cando probe, Pois para non querer falar, eres faladora, É así. Vamos a dar un aplauso a Pepa que vaya á zona dos sufridores, despois chamamos. Que veña, vai por ali camiñando. Por aí detrás, por aí detrás. Veña, gracias, Pepa, un aplauso para ela. Maravillosa. E, mientras tanto, contámoslle cousiñas a Galicia, porque hoxe cociñamos macarróns, algo que xa facían en Italia, na China ou en Grecia hai miles de anos. Por certo, que esta palabra macarrón significa felicidade para sempre en grego bizantino. Algo tan curioso como evocador. Sí, un prato de pasta ben feito pode chegar a chegar moitísima felicidade. E aquí en Galicia
tardamos abondo en deixarnos querer, polo que fose, a pasta non era do noso agrado, nin feita, nin comprada. E foi nestes últimos 40-50 anos que empezou a verse nas casas de forma habitual. Iso sí, sen tolear moito, ou macarróns ou fideos e pouco máis. Xa en 2023, ou case 24, o mundo é outro. E sodes moitos os que vos animades a facer pasta fresca na casa como hoxe e tantas veces Begoña. Ou que estades dispostos a probar receitas con pasta longa, curta ou rechea. Ben por vós! Así que para que sigades probando e gozando, aquí están as nosas propostas. Como sempre estaremos en @voltascoprato. Seguídenos, Seguídenos. Di unha señora, bien, bien, Ben falado. bien, É que non se trabucou. bien. Non te trabucache, Non me trabuquei. Ah, puxes ti, que dixecho. Vale. Vale. Perfecto. Xulio, contame. Mira, dúas cousas. Unha, mira como se vai formando, ves? Ai, os ovos que dicías Ves, non antes. se pode ver, se mirades aquí... Se mirades mira, aquí, Mira como está formándose xa esa cápsula alrededor da xema, Ves? Sí. Entón, iso que vai facer é que, non sabes cando escaldamos os ovos que quedan fíos por aí? Sí. Pois vai quedar todo recolliño. Vale, por outro lado, aquí teño Bo xa truco. o meu guiso, que fixen un poquinho de máis eu, xa que ti estabas a outra cousa, a non trabucarte. pasou xa o Xa seu lle botei tempiño. un poquinho de coñá e un poquinho de caldo, e quedoume esta salsiña. Quedoulle esta salsiña. Atención, Galicia, vou probar en exclusiva a salsa de Xulio Mar. Non te queimes. Pepa vaiche gustar. Macarrones gustosos son los que hacen señores. No, está bo. Está rico, verdad? Está rico. Pois ahora, mira, vamos deixar que reduza un poquinho máis, porque non fai falta cocer de toda a pasta, e vamos dar aquí un revolcón a eses macarróns. Estás contento que hasta bailas, Estou contento, sabes por qué? Por qué? Pois non sei por qué. Pero estás contento. Por qué? Porque ainda por riba é luns. É que é luns. Estamos Pero contentos. estou sendo como se luns, fora viernes. Pero bueno, o pasado mañán é festivo. Que, por certo, é festivo, pero vai haber a Voltas co Prato en directo, Iba a decir eu, xa é festivo para ti. Sí, Pa ti pero mañá non tampouco. é festivo. Prevíspera de. É o festivo tamén estamos aquí. Estamos todos os días. Atención, estamos toda a semana aquí repartindo cartos en directo con unha pregunta como esta. Con que acompaña Xulio Mato a súa pasta? Con costela de porco. Costela váleme. Se me Bueno. din costela váleme. Eu prefiro que me digan de porco. Vale, perfecto. Con que acompaña Xulio Mato os seus macarróns? Con costela de porco. 664 4834 9 chamadas, temos 50 euriños en xogo e imos con Begoña, temos aí a Begoña. Védela. Mirade, Mirade, e onde vas? Marchas. No, estaba limpiando a mesa. Que estabas facendo barullo, vinte así como triturando? Mira, estaba triturando as salsiñas que fixen con tomate seco e ca améndoa. Ajá. E agora botelle o queixo o parmesano, vale? Mima, pero eso non queda como moi pastoso. Xa verás, pero vamos a Botar- cocer Ah. os macarróns e ca auga de cocción xa vamos a despois a lixeirala. ca auga da cocción. Vale. Sí. O pesto vermello, a ver, os pestos son pois, un fruto seco, Sí. unha erva, normalmente este leva xa albahaca e ouregos, Sí. que xa ven Xa ven envasados, sí, xa ven. no mesmo tomate seco. Moi ben. E despois un aceite e un queixo. Vale. Vale. Neste caso, en vez de usar albahaca, pois eu cusei... Neste caso botaste foi un parmesano, non? Un tomate seco e un parmesano, sí. Ves os macarróns que bonitos quedan? Estes macarróns o que teñen é que nun minuto Nun minuto e medio pico. están listos. Ai, o meu é o máis bonito, non? O teu ainda non flota, está no fondo. Vale, entón, vale. mira. Agora como vai o Moi tema, sinxelo, o entón? que vamos facer é poñémolo así. Isto podémolo guardar na neveira, sabes? Se che queda, Sí. aguántache perfectamente, porque ao final é fruto seco, aceite, Pero o tomate aguántache tamén. non moitos días. 2 semanas Duas tranquilamente. semanas? Sí, tranquilamente, porque eso... A ver, ao final é tomate deshidratado, Sí. aceite e un fruto seco. Ah, vale, entón Que ainda non ten aguanta, problema ningún. Ainda aguanta, fixadevos, Aí está, ese pesto vermello que está facendo Begoña con un pouco de parmesano. E agora, os macarros xa casi están, porque isto tarda nada. Vamos deixar que como respire un pouco. Como recén disto. Claro, ahora a partir de que lle empezas a dar calor, Sí. xa empeza a ser máis guai. A mí empezas A empañar empañar as lentes, as ¿no? lentes. Sí. Sí. Mira como creceron xa. Estás ben xa, non? Estou de maravilla. Estás de maravilla. Buah, que Mira. grandes se fixeron. Claro, porque crece. Fixeronse enormes os macarróns. Sí, mira que bonitos. Sí. Mira, o teu quedou bonito. Sí, o macarrón cañotas. Creo que é este. O macarrón cañotas. Están enormes, Sí, pois agora o que vamos facer é botalos Ah, aí, mire, ese que se abriu e quedou pocho é teu. seguro. Home, non iba a ser teu, por favor. No. Divulgador de Azúa. Gastronómico. Mira, agora o que Serás. facemos é aproveitar un pouquiño desa salsa Sí.
Para engrosar un poquinho, para lixeirar un poquinho a salsa. Vamos a repartir cartas aquí con don Xulio Mato. Xulio, como estás? Ben? Pois aquí, con 50 euros que me sobran. Sobrense 50 euros, sin un Ourense. Carlos, que tal? Boa tarde. Boas tardes, boas tardes. Como estás? Boa tarde. Estamos ben, estamos ben. A ver, a ti non che sobran 50 euros, non? Non sobra non. No, nunca, que non sobran A mí- nunca. a mí Non se- tampouco, No, pois acabas de decir que sí. Bueno, pero é unha forma de falar. Ah, vale. Xa, Vale, xa, vale. claro. Vale, ainda me debe unha churrascada, así que a ver canto apaga. Tá. Porque debe ter uns 50 euros cosidos ao peto, Está sabes? na agenda. Non lle Está na sabe. agenda, o que pasa é que non sei onde está a agenda. Veña, Carlos, por 50 euros, con que acompaña Xulio os macarróns? Costas de cerdo. Moi ben. 50 euros que van para a cidade das burgers, 50 euros que van para Carlos. Carlos, Moi ben. moitísimas grazas por chamar. Oiches, que... Moitas gracias a vos. Nada, que che parecen as receitas? Maravilloso, el mío non valen. Mellor é imposible. Home, claro. Imposible. Imposible, é así. Bueno, pois un bico grande, gracias por chamar. Vale, Chao, chao. gracias. Hasta luego. Chao, chao. Adeu, adeu. Quedamos con Xulio Mato, que xa ten aquí Bueno, mira. o baile do chup-chup. Xa está o baile do chup-chup, que como se fixo a costela chup-chup, pero ahora subimos o lume porque queremos que nos quede unha salsiña, ves, como vai espesando. Vai espesando a salsa xa, e o macarrón, ves, como xa se foi enchoupando da salsa. Bueno, isto é moi típico. Isto é moi de casa. Moi de casa. Por Moi de exemplo, casa. mira, miña avó Leonor fai non moito. Cando fai costela, vou eu ali comer ou tal, fai costela e sempre di ai, que sobrou ora fago uns macarróns para min. E a Leonor e a Esperanza ti non lle far nunca de comer. Eu- Traballan para ti as dúas. Pero que agasallo máis grande hai na vida que ter a miña presencia? Sí, sí, sí. O sea que non, Entendo. a resposta é non, non? Bueno, pero de vez en cando eso, animadamente fago un regalo e corre así, Eu entende? miraría eso, Leonor. Eu miraría eso, Esperanza. Que malo, Bueno, mira, ahora xa, eu xa penso que está. Vale. Vamos a deixar que repouse. E Moi agora ben. vamos a empezar a pasar xa as nosas cápsulas. Ai, vale. Vale. Atención ao invento do ovo de Xulio Mato. Vai ir agora. Eso, vamos con A ver. cuidado, collemos. Ui. Estás deseando que non salga. A ver, que nos está vendo na casa, eu quero que isto se vexa na casa. Date aquí a ti. Aí, mira. Aí está. Aí. Vamos a quitar un Atención poquinho a de isto, auga. porque Quitamos pode un liar a poquinho de parda, auga. Xulio Mato. Ou non. Ou non. Metemos aí. E agora que pasa? E agora, en teoría, ten que cerrarse todo aí. Se saleu ben, se non saleu Se ben... saleu- sí se que é saíu importante, ben- sí que é importante que estén os ovos, como Ten ben di que Begoña, pecharse. ben frescos, vale? Vale. Veremos a ver. Veremos a ver. Ese saliu Entón, vámoslo ver ahora en nada, en 2 minutillos que vai botar aí o ovo. Juan, por mientras tanto vamos ver a Begoña. A ver como lle vai a ela. Eu estou aquí de maravilla. Macarrón con queixo. Dale aí, o meneo. Macarrón con queixo, macarrón. Macarrón con queixo, macarrón. Maravilloso. Macarrón. A ver. Ai, que ben ule, Begoña. Sí. Que ben ule, Mira que guai. E agora o que lle vamos facer é unha burrata. Hola. Vámoslo rematar esta pasta. Así. E Ai, vámola ir Begoña, remexendo así. Isto en algún italiano cobranche un riñón, Ou dous. De verdad, Son pequenos. Vas a algún italiano... Vas a algún Mira, italiano ahora. por isto. Además, co que me gusta a mí é que eu paso mal, capaz. Un pouquiño de pimenta. Buah. Está. Perfecto. Que quente un pouquiño, listo. E xa está. Pois mira, imos deixar rematando isto a Begoña e imos falar co público do Voltas co Prato. Imos con Pepa. Veña, imos alá. Ahora aplausiña era ahora. É que... Isto nunca yo contei á xente da casa, pero antes de empezar o programa sempre lle digo ao público que por cada aplauso que me dan desgravan €1 na declaración do IRPF. Sí. Claro, toda a xente aplaude porque di €1, €2, €3, €4 Dios, e venga. aplaude moitísimo. Sí, sí, sí. Ai, Dios. Verdad, moito. Ponte un pé. Ves? Tantos. Ponte en pé, xente, ponte en pé. Mi madre. A ver, contame, como estás? Nada, non che conto nada. Eu estou ben. Que che parecen as receitas? Ben, as dúas. Sí? Sí. Hai algunha que digas ti, Non, mira, isto- ninguna, porque están as dúas moi Non, ben. non me deixou nin acabar a pregunta, non No. quere nin contestar algo que a poña nun compromiso. É que non me pos no compromiso, é que é verdad. É que están as dúas, teño unha pintaza as dúas, Pero basta ter que decidir por un. Non, decides ti no meu sitio. Ai, sí, ó, veño. Sí, home, sí. Venga, ó. Vouche dar 2 minutos para que pense antes de probar. Que va, ó? Sí, ó. Ti eu douche permiso, ti faz o que queres. Non te preocupes. Vas ser ti a encargada de decir, vas ti ese compromiso. Sí. O compromiso diante de toda Galicia. Vale. Dámoslle un aplauso, moitísimas gracias por dir. Vémonos agora. Eu non quero
non quero facela pasar un mal momento, pero vai ter que decidir. Home, claro, non queda outra. Deso vai o programa. Vai ter que decidirse por este, sí. porque quedou o hueviño, como ves, encapsulado. Pois quedou encapsulado, E quedou super ben. Nunca visto neste plató, nunca visto por eses teus ollos. No, que va. E agora, mira, aquí, polos meus é a segunda vez. Aquí teño un poquinho de orego. Iso que é outra solución das túas. No, isto é un aliñiño que teño aceite, un poquinho de persil e un poquinho de orego, vale? Vale. Para darlle un toquiño, así, e un poquinho de cor a este... Guiso... Unha areña de sal e un guiso como de Ormanda. Ahora Este guiso é un guiso... romperemoslle esa xema despois e quedará un guisiño, pois... Espectacular. Para cenar de noite boa. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, creador desta auténtica maravilla. Macarróns con costela e ovo cunha solución. Begoña, a ver, como vas ti? Rematando xa. Ti botaxelle unha... Ola, Unha burrata antes e agora vamos a rematar así. Aí. Así. Mi madriña. Cuánto queixo. Quedan nos dous platazos, así que... E un pouquiño de parmesano para rematar. Bueno. E non hai máis para botarlle. Xa non hai máis para botarlle. Queres un pouquiño? Ostras. E non hai máis para botarlle, que é Son auténtica queixeiros, maravilla. xa sabes. Xa o sei. Pois outro fortísimo aplauso para a queridísima Begoña Vázquez. E chegou o momento de que Pepa de Trazo se levante e veña a probar. Un aplauso para Pepa. Vamos. Por aquí, por aquí. Por aquí. Se sei que estás nervioso. Estou moi nerviosa. Estás só. Douche permiso a ti, No, ti probas. tira para o teu sitio, ti tira para o teu sitio, Pepa, tira para aí. El come despois. Tira para aí. Antes, despois, durante. El come agora tamén. El come seguido. Vai probando, dos dous. Vai probando dos dous e, mentras tanto, repartimos cartiños. Veña, Mima. e Pepa vai dando, Como se chama a salsa de Begoña Vázquez? Pesto roso. Roxo, vermello. Vermello. Rosso. Pesto rosso, pero no, pesto Vermello, vermello. vermello. Como se chama a salsa de Begoña? Pesto vermello. 664-483419. Chamade ao Voltas co Prato, temos 50 euriños en xogo. E se queredes condicionar un pouco tamén a Pepa, pois podedes, se queredes. Imos á Coruña. José, que tal? Boa tarde. Hola, moi boas. Como estás? Vamos tirando, bastante ben. Iso é moi gallego, Vamos tirando, vamos tirando. Verdad que sí? Hai días. Bueno, pois por 50 euriños, imos tirar con 50 euriños máis, a ver se damos. Como se A ver, chama? vamos, se veñan pa aquí. Como se chama a salsa de Begoña? Pois pesto vermello. Moi ben. 50 euros. Van para a Coruña. José, un mico moi grande, moitas gracias por chamar. Gracias a vos. Veña, hasta loguiño. Hasta logo, adiós. Chao, hasta loguiño. Aí estades vendo eses dous pratos espectaculares. Temos a Pepa de Trazo probando. Creo que xa probaches un, non? Diu máis veces. O sea, non te puxeches Pepa de nerviosa en Trazo. todo o rato ata agora. Que é un momento de probar. Pois ahora non estés. Bueno, por un lado temos o guiso de costela e macarróns de Xulio Mato, con eses macarróns así grandeciños, xigantes, e con ovo tamén. E con ovo. Con ese ovo nunca visto neste plató. Encapsulado. Encapsulado sobre si mesmo. Sí. E podes beber se queres que te salga aí, Pepe. Non é a solución. E por outro lado temos o prato de Begoña Vázquez, que é unha pasta fresca espectacular con pesto vermello rematado con Unha burrata. unha burrata. Pois imos alá. Ahora decide ti, Sí, claro, sin probalo non pode. Pepa de Trazo. Estamos outra vez. Espera, Pepa de Trazo. Vamos a dar un pouco de tensión para que te poñas nervioso. Vas a acabar con nombre. A ver si poñemos un gong ou algo. Mima, Vamos a intentar poñer... Aí está. Pepa de Trazo. outra vez. Despois de probar os dous pratos, Non te acordo. quen outra vez. gaña Pepa de Trazo. ou a outra voltas co prato? vez. Dios. Non sei que vou dicir, Pois porque tes que me dicir gustan un. tan vos os dous. Xa, pero se tiveches tempo para pensar, temos que dicir xa que temos que darlle paso aos da hora galega. A mí gustame máis este, un pouquiño máis este. Don Xulio Mato! Aí está! máis, pero entón Ahí tamén está. está rico, Victoria Miguel de Oxi. Muchísimas gracias por vir. De nada. Moitas gracias. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade. Co Hora Galega, vémonos mañán con máis receitas en donde? Aquí, como sempre, onde vai ser? Unha voltas co prato. De quen? Da Televisión de Galicia. Chao, ata mañá. Y el